Hola, buenos días. Bienvenidas a Nordés Club Empresarial. Soy Gaby Barros, el director de este club. Tiene la palabra, en primer lugar, nuestro presidente, don Carlos López Navaza. Hola, buenos días. Bueno, en primer lugar, bienvenidos. Este es el Club Nordés, para los que no los conocéis, y ahora es el club de todos vosotros. Oye, primero agradeceros vuestra presencia hoy aquí en esta jornada y un agradecimiento especial, lógicamente, al rector de la Universidad de La Coruña, a Ricardo Cao, que bueno, pues nos dedica su tiempo y además pues aceptó de buen grado estar hoy presente aquí con todos nosotros. Y agradecer al ENOR, ahí a Francisco Cancelo, en nombre del ENOR, también el que haya hoy aquí con nosotros y patrocine este café. Y poco más. Sí que quiero decir que hoy aprovechemos que tenemos a un insigne profesor, Ricardo Cao, y oye, pues hoy nos toca ser de alumnos y aprender. Venga, muchas gracias y nos vemos. Hasta ahora. Gracias, presidente. Tiene la palabra Francisco Cancelo, delegado. Hola, buenos días. ¿Me oís bien por ahí atrás? Sí, bueno, como empresa socia de Nordés, para el ENOR es un placer colaborar para hacer posible actividades como este desayuno coloquio con el rector magnífico de la Universidad de Coruña, Ricardo Cao. En el ENOR nos dedicamos a generar cambio y bienestar, desarrollando y construyendo proyectos y servicios en los sectores de infraestructuras, energías renovables y nuevas tecnologías. Tenemos presencia en más de 50 países, somos 22.000 empleados en el mundo, de los cuales 600 estamos aquí, tenemos el honor de estar en Delegación Galicia. De ellos hay aproximadamente unos 70 titulados, la inmensa mayoría, su alma mater es precisamente la UDC. Creemos que hoy va a ser una buena oportunidad para conocer de primera mano la visión que tendrán desde la universidad, de la parte de la empresa, en un foro como este, donde tenemos pocas ocasiones de poder juntarnos todos, aprovechando el poco tiempo que tenemos, pero podremos debatir y conocer cosas interesantes sobre todo nos preocupa mucho la captación de talento, la retención del talento, pero hay otros temas que seguro que podremos tratar, debatir, conocer e intercambiar ideas. Animaros a los demás socios de Nordés también a participar y a crear eventos como este, porque con nuestro lema de sumar para multiplicar es el objetivo de estas reuniones. Y yo, sin más, dejo la palabra. Pues, Francisco, muchísimas gracias en nombre del club por ese apoyo, por hacer posibles eventos como este y por permitirnos hoy tener aquí con nosotros al rector de la universidad, al que os voy a presentar muy brevemente. Es un coruñés que el próximo mes de diciembre pues, cumplirá años, nació en el 65, licenciado en Matemáticas por la Universidad de Santiago de Compostela, premio extraordinario de licenciatura, primero el premio nacional, antes también de doctorarse también con premio extraordinario y empezar a impartir clases en la Universidad de Coruña en 1991. Pues, si alguien conoce la universidad después de varias décadas allí, es el rector desde el año 99, catedrático de Estadística e Investigación Operativa en esta universidad. Su currículum es tremendamente amplio, coordinador del Grupo de Investigación de Modelización, Optimización e Inferencia Estadística de la UDC y perteneciente también al Centro de Investigación en Tecnología de la Información y las Comunicaciones, el CITIC, formando parte de su comité de dirección. Investigador principal en más de 15 proyectos de investigación en convocatorias competitivas y 11 contratos de investigación con empresas, llevando a cabo una amplia labor de consultoría estadística en salud, en ingeniería naval, en el sector comercial y en la industria. Así que también pues, la aplicación real de las matemáticas, que aquello que pues, siempre dudamos de para qué nos sirven las matemáticas, pues sirven para muchísimas cosas. Autor de 7 libros docentes, más de 130 publicaciones de investigación, ha dirigido 14 tesis doctorales, está con casi media docena de ellas más ahora también en trámite, editor jefe o editor asociado en varias revistas científicas, vicerrector ya lo ha sido de Investigación y Transferencia de la Universidad de A Coruña entre 2012 y 2015. Lo dicho, un currículum inabarcable y no sé si, Ricardo, bo día. Nesto da estadística, que se sinte máis profesor ou máis xestor agora que o rector da universidade? Bueno, non sei se me escoita ben, sí, espero que sí.
Que me sinto, é difícil de dar resposta a iso. Os galegos sempre tamén temos a socorrido, depende. É certo, depende do ámbito no que eu estea, pero obviamente agora teño un cargo de xestión e o que me consume a inmensa maioría do meu tempo, como é lóxico e natural, pero creo que un profesor e investigador o é ao longo de toda a vida. Entón sempre tes esa ansia por ver o aspecto, digamos, científico, tecnolóxico das cousas que van pasando tamén polas túas mans. Eso penso que non se perde nunca da vida. Creo que son afortunado de non perdelo. Entre investigador e formador, docente, profesor, porque ao final, evidentemente, as matemáticas, neste caso a estadística ten aplicada, pois unha ciencia que tenga a súa complexidade, pero hai que saber trasladala. Como se sinte un máis como investigando ou logo explicándolles o mundo? Realmente creo que son dous cousas moi complementarias, é dicir, eu teño a impresión, e moitos outros colegas tamén compartín con eles esta visión, de que un non acaba de comprender ao 100% todo ata que ten que explicarlo aos outros. E realmente, por eso, a docencia e a investigación son dúas facianas da mesma moneda, dentro do meu punto de vista. E, de feito, creo que os vos investigadores tamén poden proxectar todo eso que coñecen na súa actividade docente. Para min é moi difícil de deslindar que cousa, digamos, me gusta máis ou prefiro máis. As dúas gustame moito. Como reitor, teóricamente, non tería por que dar docencia ninguna, pero eu resistínme a iso. Estou tratando de dar uns pouquiñas horas de aulas moi xa tarde para que non interfira moito coa xenda. E iso agradezo moito, a verdade, ter ese pequeno cos mércores de 7 a 9 da noite para poder impartir un poquinho de docencia. A investigación é máis difícil de compatibilizar cun cargo de xestión porque consume moito tempo e, neste caso, como realmente teño a honra de poder pertencer e dirixir durante bastantes anos un grupo de investigación grande e moi eficiente tamén nese sentido, pois estou nese sentido máis tranquilo de que a miña ausencia nas tarefas máis de investigación está de sobra suplida por outros colegas, pero claro, as dúas cousas gustame moito. E as tarefas da reitoría como as leva? Bueno, pois eu intenso, de xeito intenso, como é lóxico, é normal, pero moi ilusionado e sobre todo moi contento de poder contar cun plantel nun equipo de goberno como que teño, de persoas que aparte de ter a máxima solvencia nos seus ámbitos de competencia, estamos levando a cabo, entre todos, claro, nestes 10 meses, un pouco longo xa, de mandato, pois retos importantes que ten a universidade nunha situación onde, bueno, hai digamos que enfrontarse tamén a problemas, como é lóxico, en calquer ámbito da vida da xestión isto é así, pero con moita ilusión. Cando un se presenta a presidente da Comunidade de Veciños, normalmente non se presenta só de tocar, pero o presidente de Club Nordés ou a reitor, bueno, pois a xestionar algo que involucra a unha comunidade na que un está, na que un pertence, que o que lle motiva a dar ese paso e non decirme, eu sigo aquí investigando e que se maten outros? A mí, teño claro que me motivou a min. Eu síntome moi afortunado de poder ter todos estes anos de experiencia, de traballo na Universidade da Coruña. Ti decías, se podo titear, sí, imagino, por suposto. dende o ano 1991, por tanto estamos falando xa de 33 anos, non? Que levo na Universidade da Coruña, máis da metade da miña vida. E síntome moi afortunado de poderme desenvolver como docente, como investigador e como persoa tamén. Pareceume tamén que era un xeito, despois dunha carreira relativamente longa xa dentro da universidade, un xeito de devolverlle á Universidade da Coruña tantas cousas que eu sinto que me puden beneficiar dela. Eso foi o que me motivou no meu caso. Moi ben, pois aí estamos agora. Antes de entrar en temas un pouco máis específicos, en xeral, a Universidade da Coruña, que tipo de formación ofrece, que o que a fai diferente dentro da amplísima oferta universitaria que temos tanto en Galicia como no resto do Estado? Bueno, eu diría que, así en plan moi resumido, a Universidade da Coruña contamos con algo así como 47 graos, 60 mestrados, 40 programas de doutoramento en ámbitos moi diferentes, os ámbitos clásicos que temos todas as universidades,
ciencias da saúde, ciencias básicas, humanidades, mais tamén gustaríame salientar precisamente eses dous ámbitos nos que temos moitas máis titulacións comparativamente que os outros, como son Enxeñería e Arquitectura e Ciencias Sociais e Xurídicas. Se queremos, digamos, focalizar nas áreas, sobre todo nas que logo tamén vai acompañado de desenvolvementos en investigación, poderíamos facelo un pouco simplistamente, sintetizando cos centros de investigación que temos, que de algún xeito reflicten as áreas nas que temos máis expansión. O CITIC, que xa se mencionou aquí, aquí presente o seu director, o Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e as Comunicacións, o CITEC, o Centro de Investigación en Tecnoloxías de Edificación e a Enxeñería Civil, o CICA, o Centro de Investigacións Científicas Avanzadas en ámbito interdisciplinar, pero sobre todo Química e Bioloxía, con moita colaboración, por certo, co INIBIC, que é o centro conxunto que temos, a Universidade da Coruña e os Sergas para levar a cabo investigación biomédica. E, por último, o CITENI, o Centro de Investigación en Tecnoloxías Navais e Industriais, neste caso situado no campus de Ferrol, e moi estreitamente en relación co tecido productivo desa contorna de Ferrol, e en particular tamén dando lugar a algo que ten unha natureza xa distinta do CITENI, que é o Centro Mixto de Investigación que temos a Universidade da Coruña coa empresa Navantia. Eso dá unha pequena idea de cales son as áreas nas que temos máis especialización, pero insisto, no ámbito das humanidades temos tamén titulacións, na que formamos a titulados e tituladas que entran no tecido productivo. Seguramente na contorna da Coruña e a súa área metropolitana, pois como todos sabemos, o ámbito das TIC e as novas tecnoloxías teñen un gran impacto, entón posiblemente sexa máis coñecido as nosas capacidades formadoras no ámbito TIC. Graos como Enxeñería Informática ou Ciencia e Enxeñería de Datos, que é un dos novos que se puxeron en marcha na Universidade da Coruña, e temos xa 2 promocións no mercado laboral, e outros tamén, pero nanociencia, nanotecnoloxía, por poñer outros exemplos. Non quero tampouco focalizar en ningún concreto, pero eu diría que demos unha formación moi amplia en todos os ámbitos do coñecemento, pero moi especialmente focalizados nas ciencias sociais e xurídicas e máis tamén nas tecnoloxías, na enxeñería e arquitectura. Ves de falar de tecido productivo. Esa é unha das claves do que seguramente ten que ser xa dende hai anos, pero ten que ser a universidade na situación actual das empresas. Isto é un foro empresarial, isto é un club de empresarios, de executivos. Cal é a relación entre a Universidade da Coruña e o tecido productivo, como acabas de falar, tanto de Ferrolterra como da comarca da Coruña? É moi grande, seguramente moito máis grande do que o gran público ás veces coñece. Dende a propia elaboración dos planos de estudo, os graos que actualmente temos, moitos deles foron froito tamén de conversas e de planificación feito conxunto coas distintas empresas do tecido productivo. Estou pensando nos que me son máis cercanos, simplemente porque daquela que eu non era reitor, pero si era profesor da Facultade de Informática, onde din docencia durante todos estes 30 e tantos anos, tamén nalgún outro centro, que esa é unha das ventaxas que temos os estatísticos, que parece que estamos como salsas en todos os platos, porque a estatística ten a súa utilidade en moitos asuntos, pero o que estaba dicindo, na propia conformación dos planos de estudo, tanto os colexios profesionais como o tecido productivo, en moitos deles participou. Logo, na formación deses egresados que, ao fin e ao cabo, acaban ingresando no tecido productivo da súa contorna ou de outros lugares. Moi en particular, eu querería salientar, neste momento, os traballos fin de grao e os traballos de fin de mestrado, hai en moitas titulacións, moitos deles están ofertando en conxunto con empresas, a parte das prácticas que realizan tamén os titulados a punto de egresarse nas distintas empresas. En algúns deles, como os que me son máis cercanos, onde teño dado aulas, pois neste momento, máis da metade dos traballos fin de mestrado que se ofertan nalgún deles son en colaboración con empresas, o cual dá unha idea da importancia que ten para nós, digamos, que os titulados sexan útiles para as distintas empresas. É algo que tamén gustaríame salientar, que é algo máis novidoso, pero que está tendo tamén bastante éxito, son os programas de doutoramento industriais. Con eso estoume referir á posibilidade que abriu o Ministerio con competencias en universidades dende hai anos e que tamén financiou dende hai anos e a Xunta de Galicia ven financiando dende hai
tamén 3 ou 4 anos, que son os doutoramentos industriais, concretamente a Axencia Galega de Innovación. Pero que tamén as propias empresas poden optar a eles coa súa propio financiamento. De feito, temos tamén algúns casos neste momento. Esos son ferramentas que axudan, digamos, a estreitar a relación universidade-empresa e non son as únicas. Concorrer a proxectos competitivos, con financiación pública, entre empresas e universidades, é algo que vimos facendo dende hai moito tempo. Os famosos contratos artigo 83, chamábamos, e agora artigo 60, porque fai referencia ao artigo da lei orgánica, a nova LOSU cambiou a numeración, pero en particular eso significa que podemos levar a cabo colaboracións tamén mediante contratos de transferencia de tecnoloxía coas distintas empresas. E por último, pero non menos importante, as cátedras de empresa e de institucións. Neste momento, a Universidade da Coruña temos 30 cátedras, coa última que conformamos hai cousa de mes e medio coa empresa Resonac, que tamén é membro deste Club Nordés. En esas 30 cátedras, mayoritariamente con empresas, algunhas con institucións, pero mayoritariamente con empresas, se levan a cabo tamén labores de transferencia, e a veces tamén donde as propias empresas que forman esas cátedras, pois, digamos, premian o labor pois do estudantado que ao mellor fai os seus traballos fin de grado ou de mestrado nos ámbitos de interés para esa cátedra, por poñer uns exemplos. Esos son os exemplos. Cal é a súa perspectiva? Logo seguramente escoitaremos a algún empresario que nos dé a do outro lado, non? A de como se ve a universidade desde fora. Antes falabas do gran público. Que perspectiva crees que teñen as empresas? Logo, ao mellor, pues, témola en primeira persoa, pero sobre todo, que perspectiva tes desde a universidade pues, dese cambio que ti viviches nas últimas 3 décadas da relación que había hai 30 anos entre as empresas e a universidade e a que existe agora e a onde se está a enfocar todo o traballo? A miña perspectiva é que mudaron moito as cousas. Eu, claro, cando era, imaginemos, un estudante no seu momento na Universidade de Santiago de Compostela ou recén rematada a carreira, pois a relación entre a universidade e a empresa era moito máis moito menos frecuente, por decirlo así. Aínda que en algúns ámbitos, como aquel no que me movo, en particular a matemática aplicada, a estatística, aquí en Galicia é un exemplo de lugar de España onde sempre tivo unha vocación clara de relación coa empresa. Pero eso seguramente non ocorría en todos os campos. Pero é que eso incentivouse moito, é o que comentaba antes. Os exemplos que eu comentaba, cando se creou o mestrado en Ciencias e Técnicas Estatísticas, falo dese, perdoade, pero porque no que teño máis experiencia, levo dando aulas durante 16 anos da miña vida. Sigo dando unha pequena cantidade de aulas a que me refería antes, nese mesmo mestrado. Ao principio, os traballos fin de mestrado eran prácticamente todos de ámbito académico, pero neste momento, bastante máis da metade dos traballos fin de mestrado están promovidos por colaboracións con empresas. Eso, moitas veces, o que significa non só que ese traballo se faga en colaboración coa empresa, senón que eses titulados moitas veces son precisamente contratados polas empresas cando rematan os seus títulos, e formándose en aspectos que lle vai ser de moito interés para a empresa, porque é un emprego de bastante valor engadido. Eso por poñer algún exemplo. Nos contratos de transferencia de tecnoloxía digo o mesmo. A Universidade da Coruña, pois non vos sei dicir o dato do número de contratos e sobre todo o importe dos contratos de transferencia de tecnoloxía que tiñamos con empresas hai uns anos. Neste momento temos algo máis de 6 millóns de anuais, digamos, de contratos de transferencia de tecnoloxía con empresas. Iso dá unha idea, aínda que é unha cifra, bueno, podemos poner en moitos contextos, pero importante dentro do orzamento da Universidade da Coruña. E tamén creo que importante para todas esas empresas. No momento no que o mundo se move con tremenda velocidade, as empresas que moven o mundo pois tamén o teñen que facer, a universidade ten esa capacidade de manter o ritmo, sendo un pouco tamén autocríticos de como vos podedes adaptar á demanda que hai fora. A universidade, como calquera administración pública, estou falando dunha universidade pública como é a nosa, as tres, digamos, galegas cos que temos ademais moi boa relación, que por certo sí que me gustaría tamén decilo, que hai moitos deses títulos dos que eu estaba a falar, en particular os de mestrado e tamén de doutoramento, que son interuniversitarios, por tanto, digamos, poñemos os recursos e poñémonos de acordo para facer unha formación de calidade, de moita calidade, pero en relación co que ti me preguntabas, que era concretamente, perdón, que perdín o fío,
Cal era a pregunta exacta? A velocidade do cambio, a velocidade. estaba aquí anotando. Nos aspectos máis puramente administrativos, como calquera administración pública, seguramente temos un tempo de resposta non tan alto, non tan rápido como na empresa. En canto á capacidade de adaptación para estar na punta de lanza dos temas a nivel tecnolóxico, aí non teño absolutamente ninguna dúbida. A universidade é o lugar onde eso se pode facer de un xeito moito máis dinámico. Eso está constantemente, digamos, reflectido pois polo feito de que nas novas tecnoloxías, no caso da nosa universidade, no ámbito das TIC e das novas tecnoloxías, pois estamos continuamente levando a cabo proxectos, sendo tamén recoñecidos a nivel nacional e internacional polas labores que se levan a cabo. Non é casual que a EXA, vou poñer ese exemplo, tivera sede, fora elexida como sede a cidade da Coruña, porque o tecido productivo no ámbito TIC é moi salientable e tamén porque dentro do ámbito universitario a investigación que se fai neses ámbitos da inteligencia artificial e non só na inteligencia artificial dende un punto de vista máis tecnolóxico, tamén dende un punto de vista máis de os aspectos xurídicos dela. Por exemplo, antes que falábamos de títulos, o dinamismo, ti o decías, a Universidade da Coruña foi, eu diría que a primeira, ou se non foi a primeira, estaría empatada en poñer en riba da mesa un título en Dereito Digital e da Inteligencia Artificial que temos funcionando xa na universidade dende hai 2-3 anos. Eso dá unha idea do rápido que, digamos, actuamos tamén cando hai demanda social e neste ámbito da inteligencia artificial é un deles. Entón, velocidade. No ámbito tecnolóxico, nos aspectos docentes e investigadores, ningún problema. Nos aspectos, digamos, máis administrativos, ás veces as cousas levan. Porque, en particular, poñer un título en riba da mesa, como ten todo un sistema de acreditación que ademais ten que estar visado polas autoridades académicas, dende que un ten a iniciativa de poñer un título en riba da mesa ata que está posto no mercado laboral, lévanos pois 1 ano e medio, 2 anos, por todo ese proceso de verificación. Vantaxe e desvantaxes desde a perspectiva dunha persoa que se formou na pública, traballou na pública, traballa na pública e agora dirixe unha universidade pública, pois competitivas e formativas de todo tipo entre a universidade pública e a privada con respecto a todo isto que estamos a falar agora mesmo. Bueno, eu coñezo sobre todo a universidade pública, que é onde traballei toda a miña vida. Tamén colaboro con moita xente de universidades, non só públicas, aínda que maioritariamente públicas. Coñezo algunhas universidades privadas, sobre todo algunha universidade tamén das americanas, algunha concreta, pero son universidades privadas un pouco distintas da maioría que temos tamén en España, porque estou falando, por exemplo, de universidades privadas sen fins lucrativos e con peculiaridades un pouco diferentes, non, da maioría das que temos en España. Pero dende o meu punto de vista, a universidade pública en España, que é onde eu estou a falar, ten moitas ventaxas competitivas, en particular a calidade e a masa crítica, donde se fai a inmensa maioría da investigación de punteira en España é nas universidades públicas. Aparte de levar a cabo a nosa misión fundamental, que obviamente a investigación e a transferencia tamén son importantes, pero a nosa misión fundamental é formar profesionais cualificados nas distintas áreas para que entren no tecido productivo. E iso facémolo as universidades públicas, eu diría que ben ou moi ben. A investigación, o mesmo digo, a inmensa maioría da investigación que se fai en España dentro das universidades e nas universidades públicas. Convivimos coas universidades privadas tamén na CRUE, por exemplo, na Conferencia de Reitoras e Reitores das Universidades Españolas. E por suposto que temos tamén relación con elas. Nós agora mesmo vimos de obter, digamos, o financiamento por parte da Comisión Europea para un proxecto moi ilusionante que se chama, bueno, dentro da convocatoria de European Universities, ese é o nome que lle dá a Comisión Europea, para crear alianzas internacionais de universidades. O noso é o proxecto eMERGE, que ven sendo das siglas en inglés
Empowering the Margins of Europe through Regional and Global Engagement. En esa periferia, que dá o nome do proxecto das universidades da periferia de Europa que participamos, hai unha universidade que é privada, concretamente de Chipre. As outras somos 8 universidades públicas que, por tanto, con isto o que quero decir é que realmente de xeito natural hai relación tamén entre as universidades. O que acontece é que a masa crítica máis grande en España e a calidade das universidades públicas é indudable, non? Antes falabas do gran público, que perspectiva pensas que ten a sociedade do que a universidade, neste caso da Coruña, as universidades poden aportar nesa carreira profesional de alguén que está rematando os seus estudios obligatorios e ten que elexir entre unha formación profesional, estudar unha carreira, facerlo os másters. Que crees que pensa a sociedade cando ese rapaz, esa rapaza ten que elixir? Eu distinguiría aí entre Ui, perdón. Aprete ben, sen medo que non... Apertamos así un poquinho. Vai ben. Eu distinguiría entre dous aspectos. A impresión que ten a sociedade en xeral do labor que facemos á universidade e logo as expectativas que pode ter alguén que está a piques de ter que elixir unha titulación, na que formarse. Sobre a sociedade en xeral, eu penso que unha situación que deu unha medida moi clara do que a universidade e a ciencia en xeral podemos facer pola sociedade foi a COVID. Eu tiven a ocasión de poder traballar intensamente durante esa época dentro do Comité Español de Matemáticas, das Matemáticas contra a COVID, e o que creo que é algo evidente é que a ciencia, as universidades en particular e a ciencia en xeral, foi o que nos sacou do problema da pandemia. Eso creo que todo o mundo o ten claro, en particular a rapidez co que se poderon facer vacinas que foron efectivas, pero tamén a detección dos contagios e as medidas que se foron tomando, independentemente de que poida haber polémicas en algúns casos. Logo, con respecto ás titulacións, cando unha persoa está nesa situación de, estou rematando os meus estudos de bacharelato, quero decidir que vou facer da miña vida, antes comentabas ti ciclos formativos de formación profesional, universidades, son cousas complementarias. Eu penso que tamén depende un pouco do que cada un nesta vida quera facer. Todos sabemos que estamos moi necesitados tamén de ter profesionales no ámbito da formación profesional, nos ciclos formativos, porque hai moitas profesións que teñen unha gran demanda de profesionais e non se dá cuberto. Ocorre tamén no ámbito da formación universitaria. Nós mesmo os vemos. Por exemplo, no ámbito das TIC, sin ir máis lonxe, fai algunhas semanas conversando co CEO dunha das empresas que ten tamén connosco unha cátedra de empresa, do ámbito TIC, el dicíame: se poiderades formar as universidades galegas 300 titulados máis ao ano no ámbito das TIC, os 300 primeiros empregábamoslo nós. Eso dá unha idea da necesidade que temos no tecido productivo, mesmo galego tamén, é unha empresa multinacional, pero que ten unha sede importante aquí en Galicia, a necesidade que temos de formar tamén titulados en moitos ámbitos. E para iso temos que dar resposta dentro das universidades. Dende o meu punto de vista, algo que é moi importante e que temos que pensar e que ten relación co que ti preguntabas era que vai ocorrer dentro duns anos. A demografía que temos en España en xeral, en Galicia moi en particular, que é unha das poboacións máis avellentadas do mundo, ten un aspecto moi positivo de que a xente pode chegar a unhas idades avanzadas cun estado de salud bo ou moi bo, e ten un aspecto negativo de que temos a pirámide poboacional moi estreitiña nas faixas de idade, de adolescencia, infancia e mesmo tamén no ámbito xa de idade natural na que un entra na universidade. E vai ir a peor, porque a natalidade é a que é. Tampouco Galicia somos unha comunidade autónoma que incorpore moita poboación inmigrante e que ademais non aumentou moito. Un pouco aumentou, pero non moito. Nos últimos 8 ou 10 anos pasamos de un 4% a un 5% de poboación inmigrante. Pero creo que eso é un reto que temos en toda a comunidade autónoma, tamén en toda España, pero moi especialmente en Galicia. É dicir, que eu creo que unha das nosos obxectivos, e comentábamoslo tamén os 3 reitores nunha reunión que tivemos co presidente da Xunta de Galicia hai uns meses, que creemos que eso é algo estratégico para a propia Galicia.
Temos que tratar de incorporar persoal que entre tamén nas universidades a formarse en Galicia para facer títulos completos e que é mellor, que penso eu, que os países, procedentes dos países cos que temos relacións culturais, de afinidade, sentimentais, moitas veces e familiares, entre outras cousas, por iso levábamos a cabo a semana pasada un viaxe a Argentina, onde estábamos presentes as 3 universidades, os reitores das 3 universidades, no caso de Vigo a Secretaría Xeral, pero os outros 2 reitores, e máis o conselleiro, para tratar de chegar a acordos con universidades dese país e tamén para propiciar que podan vir máis estudantes deses lugares a ser formados en Galicia e así dúas cousas, utilizar a capacidade formativa que temos nas universidades galegas e, por outra banda, encher esa faixa de idade onde estamos tan necesitados de poboación onde ademais hai profesionais moi demandados e que vanse encardinar axeitadamente no mercado laboral. Verdade que me alonguei un pouco. O de conseguir estudantes que veñan ás universidades pode ser sinxelo. Que logo eses estudantes podan facer carreira na universidade xa é máis complicado porque é imposible competir ou non, co que hai fora, coas outras empresas. Carreiras na universidade. Facer carreira profesional, sí. O sea, quedarse como investigador, quedarse a formar parte da universidade. Efectivamente, pero as universidades temos varias facetas e unha delas é tratar de que esa xente se poda formar aquí e poda ser persoas que leven a cabo o seu traballo no tecido productivo galego, que está moi necesitado en algúns ámbitos concretos de profesionais. Eso é estratégico para o país, para Galicia, para todo o país, para España tamén. Pero logo, outra cousa é o que ti dis. Eso é un problema que a min preocúpame moito. A que me refiro? A que en algunhas áreas vai ser cada vez máis complicado poder captar vos profesores para as universidades porque teñen moi boas ofertas no tecido productivo. E nós temos unha escala salarial que é a dos empregados públicos e non é tan atractivo como era antes. Poño máis aínda. Desgraciadamente, antes non era moi frecuente que un doutor ou doutora se incorporara ao tecido productivo. Agora, en algunhas áreas é moi frecuente, porque as empresas están ávidas de poder incorporar eses profesionais que ademais lles dá un valor engadido moi importante, xa non digamos cando son en doutoramentos industriais. Se tiven o placer de dirixir a tese dun rapaz sobre un doutoramento industrial cunha empresa financiera daqui de Galicia, e realmente, claro, o problema é que esa persoa, obviamente, o seu aliciente é quedarse no tecido productivo. A universidade non vai quedar. O cual é moi bo para o tecido productivo, pero o que non podemos é esquecernos de que a universidade non se pode permitir o luxo de perder tamén a capacidade de ter bons profesores, porque van ser os que formen os profesionais do mañán. Entón eu, neste foro, ademais, quero decirlo, porque tamén tiven ocasión de comentarlo con algunha persoa tamén responsable de algunha empresa grande daqui de Galicia, creo que debíamos de chegar a algún pacto estratégico entre as empresas e os que formamos os titulados universitarios, as universidades públicas, para permitir que se cadra na traxectoria vital das persoas podan ter ligazón coas dúas partes, coa parte máis empresarial e coa parte máis de pertenza a un organismo de investigación e de docencia como é a universidade. Obviamente todo o mundo non vai querer facer eso, tampouco seguramente é o máis sensato, pero dentro da xente que formamos co título de doutor e que moitos deles polas súas competencias pasan a estar no tecido productivo, deberíamos de atopar figuras que nos permitan ligalos ás dúas partes e o mellor durante unha parte importante da súa traxectoria vital ter unha pequena dedicación á universidade que compatibilice coa súa gran dedicación a unha empresa e logo, igual con 45 ou 50 anos, pois decide facer un pouco o contrario, dedicarse menos á empresa e máis á universidade onde tamén os futuros titulados podan nutrirse da súa experiencia, tanto académica como investigadora. Penso que esas figuras como esas, cousas que deberíamos de explorar. E a lei da ciencia, en principio, danos algunha posibilidade. Eu, dende logo, para min sería algo moi positivo se, polo menos, aínda que sexa o remate do meu mandato, tivéramos algún mecanismo que permitira favorecer iso. Diredes algúns de vos, os que coñecedes a universidade. Eso xa o podedes facer cos profesores asociados. Sí, os profesores asociados valen para iso, pero estou me referindo a figuras moito máis dinámicas que podan permitir moita ou moi pouca dedicación a cada parte. Bueno, non quero alongarme máis. Creo que ademais é bo para ambas partes, unha alianza de marcas, é bo para
para as empresas poder decir que teño doutores, persoas moi formadas no seu ámbito traballando na miña empresa, pero tamén para a universidade seguramente é bo pues estar, por exemplo, como o caso das cátedras, asociado a empresas que son además socias de aquí de Nordés, socias antes como Resonac, como Grinalia, como Estrella Galicia. É importante que esas marcas, que son marcas privadas, son empresas privadas, pero que tamén pois, estén vencelladas de alguma maneira a universidade pública, porque é un crecimento, creo, un prestixio para ambos. ¿No? Sí, totalmente. Nalgúna das que acabas de comentar, pois é das que estamos agora mesmo explorando para asinar un contrato de doutoramento industrial, cosas como a que estaba comentando. Claro, é super importante que dende a Universidade Pública favorezamos tamén que o tecido productivo e máis o da nosa contorna sexa cada vez máis competitivo, e tamén penso eu que para as empresas é estratégico que podan ter titulados con maior valor engadido e que lles permita ser fortes en algo que, querámolo ou non, e creo que eu quero que sexa así, vai ter moita importancia, que é a economía do coñecemento. Se demostra en todos os lugares do mundo que os países que mellor funcionan son aqueles nos que a súa economía está moi baseada no coñecemento. E aquí tamén temos que facelo. E temos os vimbios para poderlo facer, non é algo elucubrativo. Temos boas universidades que podemos formar moi ben aos nosos titulados, mestrados e tamén en doutoramento, e temos un tecido productivo nalgúns sectores especialmente dinámico e ilusionante. Temos bimbio, porque non estamos a facer o cesto? De quen é a culpa, que se pode usar a palabra? Estámoslo facendo. Eso é o que me gustaría quitar esa... Seguramente que temos cancha de poder facer moito máis. Pero estámoslo facendo. Eu mesmo comentaba, temos un centro mixto de investigación, é o único que hai en Galicia, entre unha empresa e unha universidade, o CEMI, o Centro Mixto de Investigación da Empresa Pública Navantia, e a Universidade da Coruña. E igual que ese é un exemplo de empresa pública, estou totalmente seguro que podémoslo facer con empresas privadas. De feito, algún contacto tivemos tamén xa hai tempo para poderlo levar a cabo. Obviamente, as empresas teñen as súas prioridades bueno, para nós sería moi bo tamén ter outro... Por exemplo, igual que temos eso en Ferrol, eu sempre o digo, Ferrol nalgúna época agora non é así. Agora Ferrol ten oportunidades que de feito algunhas delas que non estamos tendo aquí en Galicia. Non o mencionei, o campus industrial de Ferrol, que é unha iniciativa que ademais hai que agradecer á Xunta de Galicia que puxera tamén eses fondos para poder especializar os campus. Concretamente, o campus industrial de Ferrol vense de reacreditar por parte da Xunta de Galicia. É o primeiro campus de todas as cidades galegas que consigue a reacreditación. E gracias a eso pois temos agora un financiamento de 6,5 millóns de euros da Xunta de Galicia para levar a cabo nos seguintes 3 ou 4 anos melloras na investigación, na transferencia coa empresa, na mobilidade, nas titulacións dobles, porque temos tamén titulación dobles. Antes ti preguntabas, e cal é a vosa... digamos, as cousas así máis salientables. Temos titulacións dobles, por exemplo, o mestrado en técnicas navais, que temos con a Universidade Federico II de Nápoles, con un par de universidades de Centro Europa. Temos moitas titulacións tamén en inglés, que esa outra cousa que tamén dentro do tecido productivo apréciase, porque en moitos sectores é importante que eses titulados tamén estean soltos, digamos, noutros idiomas, noutras linguas. Isto viña ao respecto do que estaba comentando. No caso de Ferrol temos un centro mixto de investigación entre a universidade e unha empresa. Que mellor sería pois que tamén tiveramos algún outro aquí no campus da Coruña. Para nós sería algo moi atractivo e dende agora xa brindo esa posibilidade. Bueno, antes de seguir ou de facer un pouco balance de todo o que temos falado, vou tamén dar oportunidade, se quere, algún dos convidados, dos socios de Nordés ou convidados, en facer algunha pregunta ao reitor, a Ricardo Cao, así tomas o café un pouco máis tranquilo tamén. Bueno, si hai algunha pregunta. Aí, Mario. Buenos días, rector. Una pregunta, bueno, es casi, a ver, ¿por qué la Universidad Española en términos globales no está, no sé cómo medirlo, de excelencia? ¿Qué le falta a la Universidad Española para entrar en esos rankings? De las 100 primeras universidades que hay en el mundo, no hay ninguna española, que yo sepa, vamos. ¿Por qué no estamos? ¿Qué necesitamos? Gracias.
Como bo galego, antes de respostar, vou respostar cunha pregunta. En que posto creedes que estamos a Universidade Española en produción científica? Con respecto a todos os países do mundo. Octavo, noveno do mundo. Depende das áreas, nalgúnas un pouco mellores que noutras. Se estivéramos octavo ou novenos no medalleiro, botábamos foguetes e tiñamos festas absolutamente durante todo o ano. Non é tan coñecido que a Universidade Española figura nese posto en publicacións científicas. Que lle falta para estar nos rankings? Bueno, os rankings eu son estatístico. Os estatísticos temos, algunhas peculiaridades. Unha delas é que os rankings, concretamente dos que estamos a falar, temos moitos rankings e miden cousas diferentes. Nalgúns deles teñen moita importancia o feito de ter ou non egresados que te tiveran o Premio Nobel. Por exemplo, o MIT, co que tivemos outro día unha reunión, por certo, institución moi prestixiosa dos Estados Unidos, decíanos eles, mira, pois dos novos premios Nobel tivemos 2 máis, temos agora 107, creo que decían, egresados do MIT ou profesores que foran do MIT que son premios Nobel. En España, cantos premios Nobel tivemos en toda a historia? Contámoslos cos dedos dunha man, non? E algúns deles non en ámbitos puramente tecnolóxicos, se queredes. Entón, rankings que estean basados no número de premios Nobel, é evidente que en España non imos estar no top dos rankings, por poñer algúns exemplos. Eu decía, son estatístico. A min gústame máis ver as cousas como as vía nese sentido Galileo, que ten unha frase que decía: mide todo o que sexa medible e fai medible aquelo que non o sexa. Eso o que significa é que nós temos que atopar os nosos indicadores que nos axuden a mellorar todo o tempo. Que precisaríamos para estar neses rankings? Pois digo moi claramente. O MIT, que eu mencionaba antes, ten máis ou menos unha estrutura de número de estudantes e de profesores semellante á da Universidade da Coruña, porque non é moi grande nese plantel. A Universidade da Coruña temos 18.000 estudantes, algo así como 1.400 profesores e 750 membros do persoal técnico de xestión, administración e servicios. A diferencia máis grande é que eles teñen máis persoal técnico de xestión, administración e servicios que nós, pero digamos non son números moi diferentes. Cal é a diferencia fundamental? Teñen 30 veces o noso orzamento. Entón, que fai falta a Universidade Española para poder estar en esas situacións? Fondos. Como decía o presidente que está rematando o seu mandato agora en Estados Unidos, pay them more. E non só pay them more, senón invistamos máis na universidade pública. E sobre todo tamén invistamos dun xeito máis organizado e máis planificado. Porque unha das cousas que tamén botamos moi en falta é que ás veces as convocatorias públicas teñense que executar en situacións de moito estrés e non dun xeito razoable. Porque coñecer os fondos que ti tes con antelación para planificar o gasto tamén é fundamental. Entón, resumindo, máis fondos. Fernando. ¿Qué tal, Ricardo? Siempre intento no hablar de la universidad, pero no puedo. Justamente acabas de comentar un tema, ¿no? que yo creo que es importante y como estadístico, que a veces se confunde la correlación con la causalidad. Y creo que eso ha sido un gran problema en España. Yo creo que hace 20 años, cuando se empezaron a crear las universidades, digamos, de provincias, ¿no? Y que fue un gran paso porque permitió democratizar y dar acceso a mucha gente a la educación universitaria, se fijaron en los indicadores de las universidades americanas, ¿no? Y vieron el número de papers, el número de patentes y una serie de cosas que se podían haber fijado en el número de personas obesas o cualquier otra cuestión, ¿no? Y dicen, bueno, pues entonces yo lo que tengo que hacer para ser como ellos es cubrir sus mismos indicadores. Entonces tengo que tener publicaciones, etcétera. Y eso es lo que lleva a lo que comentabas del número de papers, ¿no? Que se produce en España, que es una barbaridad para el impacto real que acaban teniendo, ¿no? Entonces, yo personalmente, que he sido PDI, ¿no? Profesor docente e investigador, yo
Creo que es dificilísimo ser PD. Creo que es más difícil todavía dirigirlos, ¿no? ¿Y por qué? Porque a un PD al final se le pide, para que entiendan las empresas, que sea un buen profesor, cuando muchas veces nunca ha trabajado en esa profesión para la cual está formando a las personas. Yo en concreto hice un examen el sábado y el lunes estaba de becario ya en el departamento, ¿no? Con 23 años, con lo cual realmente te lanzas a formar a profesionales en un trabajo que tú nunca has hecho. Después te piden que investigues, primero en congresos, después en publicaciones de alto prestigio, etcétera, etcétera. Y después te piden que hagas transferencia, es decir, que colabores con la empresa. Y hacer las tres cosas lo que nos lleva es a trabajar 14, 16 horas al día, porque si quieres hacer las tres cosas bien, no hay otra manera. Yo tuve la suerte de caer en un departamento. Recuerdo cuando mi jefe, que también se llamaba Ricardo, me propuso quedarme una vez que estaba acabando la beca y el proyecto de fin de carrera. Yo dije, ni coño. Y dice, aquí pagan fatal, ¿cómo voy a quedar aquí? Me dijo, no, bueno, pero claro, tú, además de tu sueldo como profesor, pues vas a poder hacer proyectos con empresas y tener un sobresueldo. Y efectivamente, o sea, hubo años que mis ingresos eran 3 veces superiores al salario, que es el máximo que se permite, porque hay un tope, si no hubiese sido más. Y de hecho había profesores en mi centro que acumulaban dinero en FEUGA, ¿no? En la fundación, porque no eran capaces de cobrar el dinero que generaban, ¿no? Y de hecho, en mi caso concreto, cuando hablabas antes de 6 millones, ¿no? Nosotros, cuando mi grupo estaba en torno a 1 millón de euros hace 20 años, nos tuvimos que ir de la universidad porque ya no tenía sentido esa actividad de transferencia. Entonces, era posible hacer las tres cosas, pero con un esfuerzo personal brutal. Entonces, yo por lo menos lo que veo en la universidad, que dejé el año pasado, o sea, estuve hasta entonces conviviendo universidad y empresa, es que ahora todo el mundo se está jubilando, ¿no? Todos los que entramos con 23 años, a la vez, cuando se las universidades, pues la gente se está jubilando, pero jubilando, no sé qué. Y yo realmente creo que es un poco triste, ¿no? Y veo a la gente un poco desanimada, pero también que es una gran oportunidad. Y esa gran oportunidad de traer a gente nueva, a lo mejor con un enfoque distinto, intentando no cometer los mismos errores. Es decir, no tiene sentido que todo el mundo haga de todo y pretender que todo el mundo sea superpersonas y que sean investigadores de relevancia, que sean buenos docentes, que hagan transferencia. Y a lo mejor lo que hay que hacer es un poquito más de especialización. Es decir, tiene que haber una gente, obviamente los que dan asignaturas básicas, no es el caso, pero el resto de personas que tienen una orientación a formar a las personas para hacer una profesión, como tú decías, Ricardo, me parece una buena iniciativa, deben de ser personas con experiencia profesional, porque es que si no, te lo tienes que imaginar cómo es una empresa y qué se hace y tal, porque no lo sabes, porque nunca lo has hecho. Y después que a lo mejor haya gente que sí que haga una carrera investigadora, ¿no? Y que tenga claro que su objetivo no es formar a profesionales, sino hacer investigación. Y creo que además, si a esas personas que tienen ese enfoque profesional, son personas que van a estar más preparadas para hacer transferencia, porque han trabajado en la empresa, conocen las necesidades. Y cuando digo transferencia, obviamente puede ser en ámbitos de investigación, pero también puede ser en ámbitos más cercanos al mercado, ¿no? O sea, las empresas, normalmente el tipo de I+D que hacemos es más orientado a la creación de productos o servicios avanzados, ¿no? A investigación básica no orientada. Entonces, creo que es una gran oportunidad. Sé que va a ser súper difícil hacerlo porque al final tener las manos atadas, ¿no? por los ministerios y las normas de... Pero creo que es posible. Y creo que es posible a veces flexibilizando un poco el sistema, ¿no? Pues, por ejemplo, a través de los posgrados y másters, si permitís incorporar a profesionales que puedan participar en la formación de esos profesionales, ¿no? y demás. Claro, ahí muchas veces con lo que os chocáis es que si queréis que esos profesionales que participan lo hagan por título propio, es posible que la empresa no les deje. Porque dicen, no, mira, que tú quieras ganar más dinero me parece bien, pero yo te estoy pagando bastante por lo que haces. Ahí a lo mejor tendréis que tender a permitir que quien cobrase ese dinero fuesen las empresas, no las personas. Eso es un detalle pequeño,
pero eso significa que la empresa dice, bueno, si cedo a un profesional, pero no facturo, pues mira, tengo aquí, bueno, no me importa menos. Entonces, creo que con unos pequeños ajustes podríais incorporar a gente con... Sí, yo creo que, por ejemplo, en mi sector, que es las TIC, nosotros estamos haciendo una iniciativa que se llama Campus Dual, donde formamos el año pasado 500 profesionales, los capacitamos. La gente que metemos en esa formación le hace muchísima ilusión y lo ven muy gratificante. Lo que pasa es que están unos meses y después siguen trabajando. Entonces es una actividad de volver a la sociedad, etcétera, etcétera, que lo valoran un montón, pero no es el lanzarse totalmente a una carrera investigadora, que a lo mejor no es lo que todo el mundo quiere. Y bueno, como nos conocemos bien, sí que es un día comemos, ¿no? Y lo comentamos en más detalle, pero por no aburrir a los demás. Pero creo que es una gran oportunidad, Ricardo, y ahora mismo estás en el momento de ir en una dirección u otra, y creo que a mí me gustaría ver que vais en meses. Se me permite, Fernando, unha das cousas que estamos moi pendentes tamén é de como se resolva o tema do estatuto do PDI. Isto é falar en chino seguramente para moitos veces, o estatuto del personal docente e investigador, que é unha cousa que está pendente dende cando Zapatero era presidente do goberno, para que vos fagades unha idea. Non chegou nunca a aprobarse, estivo en conversas e tal. Isto que ven sendo? Pois, de algún xeito, o que di Fernando, pretendemos que o profesor universitario sexa un todoterreo, que é o que neste momento temos que ser. Aquí temos as labores de xestión, que aí se che vai o tema e queres adicarte á xestión. Pero a docencia, a investigación e a transferencia, docencia e investigación ineludible, e a transferencia tamén en moi grande medida, todo o mundo a facer todo. É complicado. É complicado por o que ti dis. O estatuto do PDI é unha das cousas nas que o goberno debería de posicionarse ao respecto. É dicir, permitimos que o profesorado universitario poda ter unha intensificación máis en transferencia, máis en investigación, máis en docencia. Houbo algunhas novidades legislativas hai xa anos, tímidas, como, por exemplo, a flexibilización para a pertenza do persoal docente investigador en spin-off, que ti seguramente coñeces ben, e de feito na nosa universidade hai profesores que precisamente estánse adicando bastante ás spin-off que crearon gracias á legislación actual que permite iso. Pero, bueno, tímidamente, é o que ti dis. Eso, no ámbito dual, totalmente de acordo co que dis. Na nosa universidade, creo que fomos a primeira das 3 galegas, non estou certo de si teñen xa as outras 2 tamén, pero por lo menos a primeira fomos nós, que puxo en marcha un título de grao dual, que é o de Enxeñería Mecánica en Ferrol. Eso quere decir que, bueno, o contacto coa empresa é total, porque de feito pois pasan unha gran parte do seu tempo tamén nas empresas. Por aí tamén temos que ir, por suposto. Gracias. ¿Alguna cuestión más por ahí? Roberto. Bueno, bos días. Bos días, señor rector. Bos días a todo o mundo. Eu dedico-me a formación, non? E nos intentamos al menos 3 veces colaborar ca UDC, ¿sí? En hacer algún tipo de curso, posgrado, título oficial. E ao final sempre tuvemos que recurrir a outras universidades, non? Sempre firmamos convenios con outras universidades, pois con Salamanca, sí. Porque vostede o dixo moi ben, dixo, eu vello da investigación e agora quero dedicarme á xestión, non? O meu posto é de xestor. Eu penso que sí que lle teñen que dar unha volta a todos os procedementos que temos que facer para poder traballar con vostedes e facer cursos. Porque supoño que unha das preocupacións da UDC é a financiación, non? Esa que dicía usted, nós necesitamos financiación, e a financiación nestes intres pois non pode vir solo do público, non? Ten que haber tamén das empresas que estamos aquí privadas. E sí que notamos unha falta de axilidade e o procedimento que teñen vostedes administrativo é tremendamente complexo, non? A programación das accións, dalas de alta, a firma de convenios, non así o que dicía vostede das cátedras, que eso pois é algo que se pode facer moi ben, a firma de convenios para investigación básica tampouco non hai ningún problema, se firma, se colle un profesor, se firma e non hai máis historia. Pero sí que cada vez que eu polo menos o intentei, pois sempre tuven que recurrir a outras universidades, non? A Universidade de Salamanca, que é un referente para nós, evidentemente, pois, bueno, firmas un convenio, chegas a uns acordos de tipo económico, ele supervisa, evidentemente, todas as accións formativas, nós non temos ningún problema, que
nos temos moito interés en que as accións formativas sexan supervisadas e sexan de calidade. Entón, eu penso que sí que, se vostede vai a empezar con este tema da xestión para colaborar con nós, cas empresas privadas, libre do que falaba Fernando, da investigación aplicada, da investigación básica, porque nós a veces temos demandas, e temos demandas puntuais, necesitamos pois para acreditar pois con algún ministerio pois un convenio coa universidade, non? Dice, bueno, usted para impartir estas accións formativas ten que firmar un convenio coa universidade. Eu sempre tuve que recurrir unha formación que fixemos de enxeñeiros de bomberos, tuvemos que facelo ca Universidade de Salamanca, de enxeñería contra incendios, ahora estamos dando os cursos de director de seguridade, tivemos que firmar un convenio ca UDIMA. Claro, por que eu sigo insistindo en ir a fundación, sigo insistindo, bueno, porque nós ao final pois temos a sede na cidade da Coruña, non? E somos empresarios que estamos na cidade da Coruña. Que máis queríamos nosotros que poder traballar ca UDC e todos eses cartos que pagamos pois a Universidade de Salamanca ou que lle pagamos ao DIMA, pois poderlos facilitar a vostedes para unha millora do que vostede dice, non? Da financiación da propia universidade. Eu penso que lle teñen que dar unha volta, non? Pero non nos pasa só con vostedes, nos pasan cas tres universidades galegas. É dicir, non sei se hai unha desconfianza hacia as empresas privadas, non o sei. O procedimento, de todas formas, é un procedimento longo, é un procedimento pouco operativo, a programación, porque vostedes en abril aproban no Consello que teñen ustedes todos os cursos, e, bueno, as empresas privadas funcionamos ca demanda, non? Necesitamos certa flexibilidade, é dicir, nos podemos programar pois, unhas accións formativas, non hai alumnos, pois, bueno, eso xa non se pode realizar. Despois o tema, bueno, de que, bueno, eu, se quere vostede un día falamos con máis calma, pero eu supoño que vostede ten coñecemento do que estou comentando. Creo que sí, que é consciente, lo dixo ao principio, non? Somos unha universidade pública, somos unha administración pública. Eu penso que son tempos vidos, máis cando na cidade da Coruña temos unha tradición tremenda na formación de xente do mundo da empresa, de empresariales, económicas, arquitectos, inxenieros, é dicir, un mundo industrial, un mundo empresarial que é un mundo áxil e que necesita este tipo de cuestións. Eu, bueno, pois plantearse este tema pola miña experiencia, non? E que me dá moita pena seguir tendo que buscar universidades de fora para poder firmar convenios e poder sacar para adelante proxectos que para nós son fundamentales neste intre, non? Que non podemos paralizar. Que teñan... Grazas pola... Non é eu que o tome vostede pois como unha experiencia de xente que intentamos traballar co UDC e que intentamos colaborar e que intentamos que vostedes teñan esa financiación. Eu penso que é moi importante neste intre, non? Grazas polas palabras, claro que sí, se lle parece ou se che parece, non sei se podo titearte, falamos con máis detalle. Unha das cousas que estamos tamén comenzando a traballar, aínda que en aspectos legislativos queda certo percorrido por facer, xa que está aquí presente tamén a Xunta de Transferencia, Susana Ladra, profesora brillante, investigadora tamén do CITI, que é da Facultade de Informática. A Vicerrectoría de Investigación e Transferencia ten como dúas patas, a parte máis de investigación e a parte máis de transferencia, que é a que leva Susana. E aínda que algunhas destas cousas que estamos a falar teñen que ver seguramente máis coa Vicerrectoría de Títulos e internacionalización, porque algúns deses cursos de posgrado, en xeral casi todos, van tramitados a través da Vicerrectoría de Títulos. Gustaríame tamén comentar que unha das portas que nos abre a LOSU é o tema das microcredenciais, que como se chaman, ou microtitulacións. Nesas microtitulacións, o que se espera delas, digo o que se espera porque aínda falta legislación por parte do Ministerio, o que se espera é, dende a universidade, poder ofertar créditos que non sufran un proceso de verificación tortuoso de ano e medio para a súa creación e verificación polo Ministerio, pero que a universidade poda facelo con certa axilidade, en cantidades, digamos, de docencia impartida breve. Estamos falando de, en xeral, cousas que poden ser como 5 créditos, para que nos entendamos todos, eses créditos poden equivaler a 25 horas de traballo desas persoas, ou mellor 10 delas presenciais e outras non. E, por tanto, son títulos moi microtitulacións, moi pequeniñas, eminentemente prácticas e apilables, no sentido de que poida haber varias deses pequenos microtítulos que dean lugar a certa especialización para profesionais que están no tecido productivo.
Pero unha cousa que sí que me gustaría, estamos en conversas con algúns colexios profesionais e tamén a raíz das cátedras que antes mencionei, tivemos unha xornada, digamos, de convivencia das 30 cátedras, en aquel momento eran 28, porque as dúas últimas, que foi a de Resona, que tamén a que temos de algoritmos verdes en inteligencia artificial, que é financiada por parte do Ministerio con ámbito, digamos, con competencias en digitalización e máis por a empresa Inditex, esas dúas últimas non estaban aínda constituídas. Pero das outras 28 tivemos unha reunión aí xa varios meses, 5 ou 6 meses, nas que tamén exploramos a posibilidade de poder poñer de acordo a varias cátedras para ofertar formación en determinados ámbitos, determinados sectores. Pero unha cousa importante, porque non sei se a mellor por aí pode vir o problema. Dende a universidade, en xeral, ese tipo de microtítulos ou títulos propios que ofertamos son títulos nos que somos a universidade, a que damos a formación. Non tanto é outra entidade especialista en formación e que nos pida a nos que supervisemos, que non sei se ese é o caso. Porque eso non é algo que normalmente fagamos as universidades, polo menos a nosa universidade. É dicir, deixar que outro forme e que nos pidan dade ok a que isto está así. Non sei se é o caso. Non, por exemplo, o curso, un exemplo práctico. O curso de director de seguridade do Ministerio do Interior che dice ten que ter usted un convenio con unha universidade, vale? E pois, claro, efectivamente, o impartimos nós. É verdad, o que dice vostede é o problema que ten a UDC, é correcto, non? A UDC non traballa con esos parámetros, non? Ten outros parámetros de traballo de formación por parte dos docentes da universidade. Nós, para impartir ese curso, xa temos os docentes, nós. Entón, ao final, temos que recurrir a outro tipo de universidades, pero non que son máis áxiles, non? E que nos permiten, non somos empresas privadas, e a veces temos subvencións para ese tipo de formación, non? E temos que adaptar aos tempos da petición e da execución das accións formativas o que nos piden os distintos ministerios. Entón, non hai esa flexibilidade. Pero é que a min me dá a impresión de que no tema que estamos a falar é unha cuestión máis de concepto, de cal é o papel que ten real, que ten a universidade nunhas circunstancias como esa. Porque nós o que facemos é ou investigar, ou transferir o noso coñecemento por medio dos titulados, ou formar tamén en ensinanzas que non son regradas. Pois a mellor é un problema de concepto, pero o problema de concepto nos impide nos traballar. Pode ser claramente, non, estou de acordo con vostede, eu penso que sí que é un problema de concepto. Dame a impresión que o mellor a falta de éxito tivo máis que ver con eso, con que non encaixe ben. É que vostedes, os procedimentos que teñen, non, sí que permiten esa colaboración, pero o procedimento é tremendamente arduo, non? É dicir, tes que ir ali, hai aqueles cuestionarios. Bueno, é un tema que tampouco vamos a hacer un monólogo desto aquí, non vamos a hacer un monólogo desto aquí, non? Pero o que digo que é unha pena, bueno, se é un tema de concepto, pois non seguiremos traballando coas universidades de fora, que nos faciliten o que necesitamos, non ten maior recorrido que eso. Gracias, Roberto. Alguna cuestión máis? Pois eu só lle quería facer unha última ao reitor. O día, non sei se antes ou despois, no que volva as aulas a ter a axenda completa de aulas e de investigación, ou seja, o día que deixe de ser reitor da Universidade da Coruña, que é o que quere ter feito, que sí ou sí non pode marchar sin que eso quede feito neste mandato, imolo chamar así. Pois eu diría, eu sentiríame moi realizado se poidéramos ter aportado algo relevante no asunto da renovación xeneracional e no asunto de facer máis atractiva a carreira docente e investigadora nas universidades ás persoas novas que tamén moi lícitamente poden estar interesadas en ir ao tecido productivo, pero quedaría moi satisfeito se iso facemos. E tamén, pois, ter, se non digo rematado, moito máis xa encarrilado algúns proxectos dos que non falamos, como a cidade das TIC, nas que estamos traballando intensamente. Por exemplo, ter un centro de investigación aquí na Coruña mixto co tecido productivo tamén satisfaríame moito, se conseguíramos neste tempo, igual que temos en Ferrol. Pois, se che parece, cando estemos chegando a esas datas, volvemos a sentarnos aquí e facemos balance. Claro que sí. Ricardo Cao, reitor da Universidade da Coruña, moitas gracias. Gracias también de corazón en nombre de todos los que formamos parte de Nordés, de la Junta Directiva, de la dirección a Elecnor,
empresa socia de Nordés, a Francisco Cancelo, por apostar por este tipo de actividades. Como decías al principio, esperemos que siga habiendo muchas. Gracias a todas las empresas de Nordés, a todas las personas que habéis acudido hoy aquí esta mañana con nosotros. Disfrutad del desayuno, que normalmente pues siempre estamos aquí atentos y no estamos desayunando. Podemos seguir charlando de lo que queráis. Habrá más actividades aquí en Nordés Club Empresarial y os las seguiremos contando y os seguiremos contando también con todos vosotros y vosotras. Muchísimas gracias y buenos días.